Bueno, moita atención, estades vendo as imaxes que teñen máis que preocupados, frustrados, enfadados e sobre todo con medo os veciños do rural de Ferrol. Mirade que son ovellas mortas, hai cabritos atacados e hai cans comestos. Só lles queda a cabeza. Son imaxes a dos cans que tamén nos fixaron chegar os veciños, pero preferimos non emitir porque son durísimas. E quen son os responsables de todos estes ataques? Pois os veciños do rural de Ferrol, insistimos, teñen gravados eses culpables. Aí o estades vendo nesta imaxe que son dous lobos enormes que gravaron sen problema ningún co seu teléfono móvil e non vos creades que se asustan moito. Son dous dos moitos lobos que hai ali en Ferrol, aseguran os veciños. Din que hai tempo que están ali, sobre todo nos últimos 2 anos, os ataques son feroces e sabe ben, por exemplo, Jacinto. Acabañe de comer unha ovella e un dos cans mastíns que defendían o rabaño. O lobo aquí en San Mateo, 2. Xa levamos anos donde o lobo parece ser que aparece por Ferrol. Este ano, pois, desde logo, pois, con moita máis frecuencia e con moita máis agresividade. O lobo está aparecendo por todos os lados. Leva comidos moitas redes. Ao veciño de abaixo a miña lle mataron 3 ovellas e foron pa ali os mastís meus. Cando se pelearon ali, o máis vello, pois a ese o fastidiou no cuello e nunha pata, e despois cando iba un pouco recuperado, viñeron a atacarme a min as ovellas arriba, e aí foi onde me matou o mastín. E despois de matar o mastín, unha ovella se puxo detrás do mastín, pero a outra matou-na. Eu atapei, non iba para traballar, e vi unha ovella ali tirada, e xa estaba comida por debaixo dunha pata de diante, polo ubre, pola parte do ubre tamén. O mastín só lle quedou a cabeza. Hai medo porque o lobo, indudablemente, pois, é un animal que bueno, no seu espacio pode ser moi dócil, non sei que, pero cando ten fame, pois pasa o que pasa. Ti pensas que chegou para asentarse aquí na zona rural de Ferrol? Está sentado. A medio kilómetro comeu outro día 2 reces. Comeu 2 cas. 2 cas de caza. Eu na miña horta ás 3 da mañá. Pero é que el se está habituando a vivir nas casas. Hai unha cantidade de desfeitas que ha feito que son terribles, non? Moita xente, ganadeiros, veciños, pois han visto afectado polo lobo. E teñen medo porque tamén hai críos, hai nenos, hai persoas maiores, pois sale a xente a pasear, e en vacacións os nenos, aquí hai un parque aquí atrás. Hai unha loba e un lobo. Eses van a criar, e son 6 lobos. Hai que alimentar 6 lobos. 6 lobos que van a alimentar todos os veciños desta ciudad. Aquí ahora é todos os días hai. Teño 50 e pico de anos e tuvo ovellas toda a vida e animales sueltos e nunca nada. Jabalí sí, pero lobos non. Aquí esta zona podías ter os animales sueltos e agora tes que ter todo cerrado, porque se non tes cerrado xo vai comer o lobo. E hai xente que ve o lobo, moitas veces non ocasionan daños, pero si o ven por aí. O que está claro é que non podemos permitir que os animales salvaxes pois convivan coa ciudadanía, pero eu penso que para iso hai autoridades que se poñan de acordo e que busquen as medidas e as solucións correspondentes.